¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches. Bienvenidos a Vía V, es lunes 30 de abril. José Manuel Barreiro, portavoz del Partido Popular en el Senado. Muy buenas noches. Hola, buenas noches. Bueno, el señor Barreiro, como decía, es portavoz del Senado en estos momentos del Partido Popular, pero lleva formando parte de la política gallega muchos años. Vamos a hacer antes de nada un pequeño recorrido por esa trayectoria política, como decía, del actual portavoz del Partido Popular en la Cámara Alta. José Manuel Barreiro es sin duda uno de los peces gordos de la política gallega. Ha ocupado una larga lista de cargos institucionales, desde concejal hasta conselleiro, pasando por vicepresidente de la Xunta y senador. Su primer cargo fue como edil en el Ayuntamiento de Lugo. En 1997 dio el salto al Parlamento gallego, donde se enfrentó a las vacas locas y al Prestige. Fue conselleiro de Medio Ambiente con Manuel Fraga y también en esa misma época vicepresidente segundo de la Xunta. Curtido en 1000 batallas de la política local lucense, un día luchó por suceder a Manuel Fraga, pero en esta pugna por el liderazgo del PP en Galicia, el lucense terminó integrándose en la candidatura de Feijóo y se hizo con la vicepresidencia del partido a nivel autonómico. Desde entonces, mucho se ha hablado de su relación con el actual presidente de la Xunta. No llegó a la política nacional hasta las elecciones generales de 2008, cuando fue elegido senador por Lugo. Los resultados del 20N en su provincia lo consolidaron como líder de los populares lucenses. Su premio llegó de la mano de su paisano en diciembre del año pasado. Fue cuando Mariano Rajoy decidió que el portavoz del Senado tendría acento gallego. Como siempre dijo que él no era un hombre orquesta, renunció tras este nombramiento a sus cargos de edil y diputado en Lugo, aunque continúa liderando el partido en la provincia. Bueno, imágenes de la trayectoria, ya larga trayectoria política de José Manuel Barreiro. Hablábamos de esa relación con Feijóo, que a los periodistas nos gusta tanto destacar a raíz de aquel congreso. ¿Cómo es su relación con el presidente da Xunta? Moi boa, non? Eu creo que é unha relación máis alá do que da propia relación de ser el presidente do partido e eu vicepresidente do partido. No terreno personal é unha relación de amistade, me atrevería a dicir eu, e moi fluida. E eu síntome profundamente orgulloso e satisfeito desa propia relación e da forma da mesma, non? Estas cousas ao final é inevitable especular con elas, non? E máis cando hai pois un proceso como que aquí se acaba de recordar, en donde hai un proceso congresual e varios compañeiros, porque aquí olvidámonos do falecido Pepe Cuiña, sí, de Enrique López Veiga, que os catro pois entendíamos que podíamos plantexar unha alternativa, non? Ao final solamente dúas personas, Alberto e máis eu, fomos quen de conseguir os avales suficientes para poder plantexar unha candidatura e despois de diversas conversas entre nós, pois entendíamos que a mellor maneira, non, de fortalecer o partido e de considerar unha alternativa, como logo se demostrou, pois era chegar a unha candidatura única, que foi o que pasou, non? Pasaron moitas cousas desde entón. Foron as cousas como estaba previsto que foran en aqueles días? Bueno, pasaron efectivamente moitas cousas. Eu creo que en términos xerais sí. En términos xerais sí, por que razón? Primeiro, porque Alberto Núñez liderou e lidera un partido forte en Galicia. Eso creo que foi a condición imprescindible para que se dera a volta ao goberno, non? Que era o obxectivo que obviamente nos tiñamos como partido de goberno. Por lo tanto, temos un partido consolidado, un partido forte, un partido que ten o apoio mayoritario da maior parte da sociedade galega e iso posibilitou precisamente que non solamente se recuperase o goberno, sino que este goberno, nestes 3 anos que leva ao frente da Xunta de Galicia, pudese abordar os problemas que Galicia ten, unha parte deles que son comunes ao resto do país, pero outros que eran específicos da propia herdanza que aquí se había recibido. E nese senso creo que se fixo unha grande labor. Proba delo é que hoxe Galicia é a comunidade que, digamos que dentro deste contexto de dramatismo económico que vive España, pois é a que está na mellor das situacións. Calquer indicador que se utilice pon de manifesto esa circunstancia e isto vai a posibilitar que determinados axustes pois poidan ser máis suaves aquí en Galicia. Pero ademais hai outro factor que a mí me parece moi relevante e é que Galicia de algún xeito marcou unha determinada forma de actuar en política, non? Unha determinada maneira de entender en política e que está determinando agora pois as actuacións tamén do goberno central. Simplemente recordar que, digamos, co principio da austeridade, que, bueno, pensábase que era unha palabra que se decía no ámbito de debate político, pero que logo non se aplicaba, empezou a aplicar a Galicia. O modelo Feijóo, como vostede está dicindo, o antimodelo sería Camps?
Non ten por que ser, o antimodelo sería, desde o meu punto de vista, Zapatero, pero non desde o meu punto de vista... Falando de comunidades, de comunidades gobernadas en ambos os dous casos polo Partido Popular e con resultados distintos, tendo en conta como está Valencia nestes momentos. Bueno, Valencia, primeiro, hai un partido moi forte, por lo tanto, en eso coincide ca situación que hai aquí en Galicia, non? Un partido antes liderado por Camps e agora liderado por Alberto Fabra, con unha solidez, insisto, importante. E é certo que Valencia non ten seguramente a posición económica que en este momento ten Galicia e, polo tanto, terá que facer aqueles axustes necesarios para corregir esa situación, igual que o resto do país. Por eso se aprobou, entre outras razóns, unha lei de estabilidade, non? Pero xa que falan tanto de herencia, non quero centrar a conversa desta noite en Valencia, pero se fixeron ben as cousas en Valencia, con símbolos como o famoso aeroporto de Castellón, no que non hai avións e que parece que se fixeron para as persoas. Que se fixo mal en Valencia? Hombre, eu non son valenciano, non vivo ali, polo tanto non lle podo facer un análisis de Valencia como lle podría facer de Galicia, pero hai algo que sí me parece que é un bon indicativo. En Valencia as cousas non se deberon facer tan mal cando, de xeito continuo e repetitivo, por así decirlo, os valencianos e de unha forma mayoritaria siguen confiando no proxecto do Partido Popular. Iso non quere dicir que non haxa cuestións que deban ser correxidas en Valencia, e estou convencido que así se vai a facer. Bueno, imos falar un pouco do Senado. Non sei se sona o nome de Luís López. Pois, francamente, Luís López era un exdiputado xa do Partido Socialista que hai cousa un mes, máis ou menos, decidiu renunciar a súa acta de diputado, como digo, do Partido Socialista, convencido de que o traballo que estaba facendo ali non era rendible para os cidadáns, tiña unha certa sensación de estafa, digamos, a cidadanía. Vostede está no Senado, nestes momentos, como decía, portavoz do Partido Popular, foi senador na anterior legislatura. Teñen ás veces esa sensación os senadores de que están facendo algo excesivamente útil para a sociedade, tendo en conta que está caendo nestes momentos? Francamente non, e polo tanto discrepo rotundamente de don Luís López, o que non teño o gusto de coñecer, e voulle decir por qué. Mire, en un Estado democrático a forma de articular o proceso democrático é a través de cámaras de representación. Unha gran parte dos países do noso entorno, e non do noso entorno, teñen un Estado bicameral, en donde unha das cámaras asume, por así decirlo, un papel de cámara territorial, a maiores de ser unha cámara de segunda lectura, como é o caso do Senado español. E isto é o que debemos de facer. Primeiro, eu creo que isto é importante e eu diría que é moi necesario en España por moitas razóns, pero por ser breve no análisis. España é un país que non é un Estado federal, pero é un país moi descentralizado. Por lo tanto, parece necesario encontrar algún mecanismo, algunha institución que articule os procesos de coordinación. Claro, pero non foron quen de facelo nestes 30 anos, non? Si me deixa, eu explico. Penso unha cousa, cando se aproba a Constitución contempla o estado das autonomías, pero non se desarrolla a posteriori. É certo, e hai que asumilo. É certo que o mellor foise demasiado lento en ese proceso. Nos creamos fai non moito tempo, fai un par de meses, unha ponencia de estudio, precisamente ali no Senado, para abordar esa reforma. Unha ponencia que foi apoiada a través de unha moción por todos os grupos, desde os nacionalistas hasta os grupos de representación nacional, como pode ser o Partido Popular e o Partido Socialista. E daí é onde ten que salir o verdadeiro papel do Senado. Por exemplo, nos abogamos porque é necesario redefinir o papel de segunda lectura no Senado. Explícome. Se non somos unha Cámara de Representación Territorial, e creo que o debemos de ser, habrá determinadas iniciativas en donde ese trámite de primeira lectura tense que dar no Senado e non no Congreso. Por exemplo, se falamos de financiamento local, que é un debate territorial, se falamos de financiamento autonómico, se falamos de moitas cuestións que teñen ese marcado carácter territorial, eu creo que ese debate en primeira instancia debese dar no Senado. E isto non é unha competencia co Congreso, isto vai a posibilitar que o Congreso centre en outro tipo de debates. Claro, pero perdón que insiste, efectivamente este papel do Senado está posto encima da mesa durante moito tempo, incluso hai unha cuestión que vencella a todos os expresidentes do Senado, que cando rematan o seu mandato se lamentan por non ter feito a famosa reforma do Senado. Por que non son capaces de facelo? Porque a xente costalle moito traballo entender, que siga habendo unha Cámara cun papel relativo, porque efectivamente de segunda lectura, pero non ten capacidade para bloquear leis que se aproben no Congreso. Ao final a xente ten a sensación de que ninguna cousa nin a outra. Permítame que lle corrixa, non tiña
o famoso teito de gasto, eso foi un dos moitos erros que o señor Zapatero cometeu. O señor Zapatero foi o que sacou a capacidade de que o Senado puidera actuar, que é o lóxico, non? Claro. Establecendo o teito de gasto. É dicir, que si un determinado límite presupuestario é vetado no Senado, o normal é que volva ao goberno para que refaga, por así dicilo. Isto agora é así. Agora é así porque foi corrixido polo goberno de Rajoy. Antes non. Por lo tanto, o Senado ten un papel moi importante e moitas leyes foron correxidas e foron, digamos, renovadas e digamos, incluso que postas a punto, por así dicilo, conseguir un mellor texto legislativo no Senado con respecto ao que viña no Congreso. Ora, hai que recoñecer que, efectivamente, levamos moito tempo falando da reforma do Senado e non fomos quen de facelo hasta ahora. Por tanto, eu creo que o temos que facer. Nos marcámonos unha data e, por lo tanto, vaise ver se nesa data a data é o remate do primer período de sesións do ano que ven. É dicir, sería xuño do ano que ven, debe de estar rematado ese traballo que ten que facer a ponencia. Na ponencia 20 van a participar políticos, pero participará xente do conxunto da sociedade, non? E aí vai ser unha proposta. Bueno, estamos falando con Xosé Manuel Barreiro, portavoz do Partido Popular no Senado. Hoxe aquí en Galicia houve unha especie de minicumbre económica como consecuencia desa reunión organizada pola Fundación Adenauer. Estivo aquí presente o ministro de Facenda alemán e varios ministros do Goberno de España. Vamos falar enseguida do fondo, pero a sensación que hai de fora parece que como se o ministro alemán viñera a tomar a lección os ministros españois, como se nestes momentos Alemania fora o profe, se me permite a expresión, de varios países, empezando por España, o que parece que desvirtúa tamén un pouco o papel que está xogando a Unión Europea. Por que temos esa sensación de que temos que render contas os alemáns? Bueno, eu, primeiro, con respecto de Santiago, alegrome moito de que hubieran elixido Santiago para celebrar esa cumbre. Creo que é importante que a capital de Galicia se teña convertido, aunque sexa por unhas horas, no centro de debate económico, pois casi diría que mundial, europeo, pero de alguma forma, dado o peso que a Unión ten no conxunto da economía mundial, pois tamén, ao final, estamos sendo centro de atención do resto do mundo. No, eu creo que Alemania é un país que ten un peso específico considerable no marco da Unión Europea, pero as decisións non son o que marca Alemania, as decisións é o que marca a propia Unión. Seguro? Sí, a xente non ten esa sensación. Vostede saberá que a xente está convencida de que decide o que sucede en Europa é Merkel. É probable que sí, porque quizá hai na maior determinadas variables que poden indicar que eso sexa así. Unha delas, a famosa referencia cando se fala da prima de risco, non? Sempre falamos con respecto ao bono alemán. Bueno, pero isto é simplemente por unha razón de estabilidade. É dicir, si o bono alemán é o bono máis estable, pois, por tanto, temos que buscar un elemento de contrastación. Bueno, de aí a decir que os outros países, que Francia, que Reino Unido, que España, que o resto de países, nos temos o noso peso e as nosas decisións. O presidente do goberno dixo algo que me parece que é moi importante, non? O presidente do goberno, Mariano Rajoy, primeiro, que este país necesitaba unha serie de medidas e que él sabía claramente o que había que facer. Creo que nestes 4 meses está demostrando que si o sabe. E, en segundo lugar, cando se introduce tamén que debense buscar fórmulas de austeridade, pero fórmulas de axuste, pero tamén fórmulas de incentivación da actividade económica. E dice Mariano Rajoy que, efectivamente, que lle parece que isto ten que ser así e que España fará as súas aportacións. Por lo tanto, nós vamos a participar e participamos como un máis en ese proceso. Ahora, negar que España en este momento está nunha situación económica complexa, moito máis complexa se se compara con Alemania, pois sería negar unha evidencia. Bueno, efectivamente o debate entre austeridade e crecemento está moi vixente estes días, esas dúas correntes. Efectivamente, Alemania é un referente non coido que non só polo bono, sino porque efectivamente Merkel representa esa política de austeridade, non, por encima da outra. No seu propio partido, parece que hai como dúas sensibilidades e escrutamos un pouco as declaracións das últimas horas. Voulle lembrar, por exemplo, Alberto Núñez Feijóo, presidente da Xunta de Galicia, onte decía en Madrid, temos que abrir a etapa das políticas de crecemento ou haberá problemas. Esperanza Aguirre, presidenta da Comunidade de Madrid, hoxe mesmo dixo, si alguna queja tengo del gobierno es que non recorta lo suficiente. Con que sensibilidade está Xosé Manuel Barreiro? Cal é o camiño? Bueno, eu creo que non, eso, desde o meu punto de vista, non pon de manifesto dúas sensibilidades distintas. Pon de manifesto dúas variables do mismo problema e dúas variables que teñen que ser utilizadas ca graduación correspondiente tanto desde o punto de vista da intensidade como desde o punto de vista temporal.
eu creo que ninguén pode negar que si en España non se levan a cabo as reformas que este país necesita, sería implanteable que este país iniciase unha senda de crecemento económico e, polo tanto, de creación de empleo. Tanto unha cousa ten que ir ligada a outra. Hai un exemplo que vai a ser, que eu creo que vai a entender todas as persoas que nos estén vendo. Este país gasta 30.000 millóns de euros ao ano para pagar os intereses da deuda. Bueno, pois obviamente, esos 30.000 millóns de euros non poden ir dedicados a financiar outro tipo de gasto. Tanto, hai que cortar esa sangría. E isto, a sangría, como se corta? Primeiro, a través de mecanismos de axuste e a través de reformas no eido laboral, no eido financiero, no eido das administracións públicas, que é o que se está a facer. E creo que é un erro, polo menos eu así o vexo, e xa non como político, senón como economista, contrapoñer medidas de axuste ou reformas con medidas que reactiven a actividade económica. As dúas forman parte da mesma solución. Claro, pero aquí hai a sensación de que esas medidas de reactivación económica son as que non acabamos de ver dun xeito moi concreto. Por exemplo, lembro, na campaña electoral, incluso nunha entrevista que lle fixemos aquí en V Televisión, o actual presidente do goberno falaba dun plan que tiña intención de sacar adiante nada máis empezar a gobernar cos emprendedores. Plan que aínda non foi o Consello de Ministros. Hai a sensación de que efectivamente se están priorizando recortes e a tixeira sobre as políticas de crecemento. Porque dígame unha política concreta de crecemento que se este poñendo en marcha nestes intres. Si, non digolle máis de unha, pero permítame que lle faga antes unha... E disculpen a comparación. Si hai un accidentado na carretera e o maior ese accidentado ten un traumatismo, pero ten unha hemorraxia, primeiro temos que tapar a hemorraxia e depois curaremos o traumatismo. Bueno, ese é o problema de España. O problema de España ten unha hemorraxia que se chama déficit. E primeiro temos que tapar esa hemorraxia, porque senón non vamos a ser capaces de sacar o enfermo adiante. Pero, respondendo á súa pregunta, hombre, a mí pareceme que é unha medida de reactivación económica poñer riba da mesa, e é unha medida histórica, 35.000 millóns de euros ou 30 e pico mil millóns de euros para facer frente ao pago das deudas que as administracións públicas teñen cos proveedores. Bueno, eso é saldar unha deuda, non? Sí, perdón, efectivamente, é saldar unha deuda, pero que non se fixo hasta agora, pero é inyectar directamente liquidez no sistema, porque é obvio que esos proveedores están posicionándose moito mellor desde o punto de vista da liquidez da súa estrutura financiera. Isto é obvio. Segundo, poñer en marcha 5 líneas do ICO é unha medida tamén orientada en esa dirección. Levar adiante, como se vai a levar recientemente ou próximamente, perdón, o Consello de Ministros, unha lei de emprendedores é actuar nesa dirección. Pero estamos de acordo que en este momento a situación é a que é. E voulle poñer outro exemplo. Si cando Mariano Rajoy toma posesión do goberno e lle dicen que o déficit é do 6% e logo resulta que o déficit real, como se acaba de certificar agora por Eurostat, é do 8,5, iso que significa? Pois que hai que facer un axuste adicional de 25.000 millóns de euros. Por lo tanto, eses 25.000 millóns de euros podían ir dirixidos a financiar actividades productivas, pero teñen que ir dirixidos a que? A cubrir esa parte do déficit. E hasta onde ten que chegar o axuste? Quero dicir, por dar máis datos do día de hoxe, que como casi todos os días últimamente están moi nutridos de información. La OIT, seguro que tivo ocasión de ver o informe hoxe, bueno, fala dos peligros do que chaman a trampa da austeridade. En concreto se refiren a España, que está metido nese círculo vicioso, bueno, que ao final o que está conseguindo é que o emprego este como este, incluso a OIT dice que podemos non crear emprego hasta o ano 2016. Hasta onde teñen que chegar os axustes para que isto non se convirta en non afoguemos ese círculo vicioso? Non, eu creo que a senda está moi ben marcada. O goberno definiu que iba a cumprir este ano o obxectivo de déficit do 5,3 e o ano que ven o obxectivo do 3%. Eso está marcando un determinado cuadro macroeconómico. E dice tamén o goberno que efectivamente neste ano non se vai a poder crear empleo, dadas as circunstancias nas que entramos no goberno, e que a partir do próximo ano empezarase con crecementos de momento pequenos, pero empezará a reactivarse a actividade económica. Pero eu quero chamar a atención de que me parece un erro contrapoñer unha cousa frente a outra. As dúas teñen que ir da mau. É dicir, as reformas teñen que ir da mau das medidas de incentivar a actividade económica. Que ocorre? Que, mentre non resolvamos os problemas estruturales que este país ten, dificilmente vamos a medrar. E eu creo que, hombre, sería negar algo tan evidente como que este país ten un problema grave na posición de déficit.
Claro, un país que ten 700.000 millóns de euros de deuda. Claro, pero o problema ven dos ingresos máis que dos gastos, non? Sempre se fala de que o problema de España non tanto un problema de deuda pública, sino de deuda privada e un problema de ingresos, que por eso o déficit está como está, non? Pero que a deuda privada é deuda do país. Eu creo que ese é unha miopía. Eu sei que ese é un discurso que os socialistas utilizan con moita frecuencia. Non é que a deuda de España en relación ao PIB é máis baixa que a de outros países. Mire usted, a deuda ten que ser no seu conxunto de todas as administracións e a deuda privada. E este é un país fortemente apalancado. E en segundo lugar, a deuda está ben relacionada ao PIB, porque é a capacidade de facer frente ao pago da deuda. E nós, tal como estamos tiñamos dificultade para facer frente ao pago da deuda, porque estábamos dedicando unha parte importante dos nosos recursos ao financiamento da deuda en sí, detraendo da actividade productiva. E iso é o que creo que hai que corregir, e creo que todo o mundo na súa propia casa, vostede, pois un mes pode gastar máis do que gana. O segundo tamén. O terceiro a mellor tamén. Pero se sigue por ese camiño, vai ter dificultades. E isto é o que pasou en España. Contaban con que a prima de risco seguirá comportándose tan mal como está facendo, porque a semana pasada foi para enmarcar, tanto na colocación de veda como no comportamento da bolsa. Confiaban realmente que o día seguinte de chegar, en canto presentaran as medidas, bueno, a posición da deuda española estivera mellor, porque nestes momentos non está para botar cohetes, precisamente. No, a colocación de deuda non tuvo problema. A prima de risco, os intereses que se colocan. A colocación de deuda, vamos, a deuda española hasta ahora non plantexou nunca ningún problema. É certo que hai intereses con un diferencial en torno a 4 puntos, que efectivamente, e, bueno, pues, eu creo que ese é un reflexo claro de que para poder generar confianza nos mercados, temos que precisamente levar a cabo estas medidas. Para que, porque senón, este é un principio... Pero os mercados parece que non están entendendo a mensaxe, non? Déixeme que eu lle explique, si podo non convencela, pero eu tratei de darlle a miña explicación. Mire, aquí ocurriu algo que non é un tema menor. Sale un goberno que dice que este país ten un déficit do 6%. Pasan un mes aproximadamente, mes e pico, e resulta que o déficit, según a Intervención Xeral do Estado, non é do 6, é do 8,5. Ben, vostede como cree que reaccionarán os mercados diante desa situación? Porque se fixa, hubo un cambio de goberno e hubo unha relaxación importante na prima de risco. E claro, cando se comprueba que efectivamente hubo un engaño por parte do anterior goberno, aquí hai que dicilo con claridade, porque esa é a realidade da situación, pois claro, eso ten un coste que se produce cando está gobernando o Partido Popular. Eso hai que correxilo, por eso se insiste tanto no discurso do déficit, que alguén pensa, bueno, e sobre todo a mellor a nivel da rúa, dice, bueno, pero que é o déficit? Pois mire, o déficit é algo tan elemental como que debemos moito, porque durante tempo gastamos por riba do que nos ingresábamos. Mais cousas, hoxe o ministro Guindos dixo que hai que sustituir a cultura do ladrillo, a famosa cultura do ladrillo que tantos disgustos nos está provocando agora, pola cultura do I+D. Como se compaxina esta declaración co feito de que os presupostos I+D experimentaran un recorte do 25% nos presupostos que se acaban de aprobar? Claro, como todo o presupuesto. Non, máis, a media é superior, no caso de I+D, a media é superior. Pero dicir, se hai unha aposta concreta por sustituir unha cultura que efectivamente está demostrado que non serviu por outra cultura, parece, chama a atención o feito de que agora de facer apostas presupostarias, bueno, pois que non existan esas apostas. Pero que hai I+D máis non solamente se fomenta a través do orzamento, o orzamento é unha vía, pero que noutros capítulos é unha vía de forma específica, é dicir, as partidas que de xeito específico van dedicadas a este tipo de actividade, pero que en moitas das actividades consumidoras de gasto hai actuacións de investigación. Por lo tanto, non podemos pensar que de xeito exclusivo as actuacións en I+D son as que aparecen ali. Por exemplo, moitos dos gastos de defensa son gastos de I+D. Son gastos de I+D. Por que esta comunidade científica tan preocupada, tan enfadada, incluso con publicacións en revistas internacionais nas que se advirte que a situación da ciencia en España e da investigación, da creación de patentes, consecuentemente, bueno, está abocada ao fracaso, digamos, como consecuencia disto? Eu entendo que, igual que unha parte da sociedade pois cree que este tipo de medidas, que evidente non poden ser medidas que a priori se reciban con alegría, non? Porque supoñen un sacrificio. E este goberno nunca negou eso. Dixo desde o primeiro día. E dixo claramente o presidente do goberno, dixo ayer mismo, en Madrid, dice, eu son consciente de que estamos exixindo e estamos pedindo un sacrificio importante á sociedade española. E tamén hai que decir
que este sacrificio está sendo máis grande porque antes non se fixo o que había que facer. E hai que dicilo con claridade. E porque antes estuvo engañando a sociedade. Primeiro negando o que realmente estaba pasando e segundo negando a propia situación económica. E terceiro, e isto é moi importante, deixando moitos papeles nos caixós pendientes de pagar, que habrá que pagar agora. Foron absolutamente sinceros na campaña electoral? Totalmente, totalmente. Mariano Rajoy, volvo a insistir, dixo estos días, e dixo cando hubo que poñer en marcha de forma temporal un incremento no imposto sobre rentas das persoas físicas. Él dice, mire, que isto é como se usted chega a unha organización e dice, bueno, este é o meu plan, e eu presenteime con este plan. Ese plan é dentro dun determinado contexto económico. E se logo vostede ve que o contexto é totalmente diferente, terá que dicir, mire, ustedes, eu encontrei isto. Claro, pero porque a xente interpretou do que se decía, de xeito reiterado en mítines, en comparecencias, en entrevistas por parte do actual presidente do goberno e da xente do seu equipo, que había dúas liñas vermellas que non se iban traspasar, as famosas liñas vermellas. Unha era a educación e outra era a sanidade. A xente interiorizou que iso iba a ser así e non foi así. Por que se dixo algo que non se está facendo? Bueno, non foi así e con matices. Primeiro, sanidade. A xente ten que saber que a deuda da sanidade en España está por encima dos 15.000 Claro, bueno, pero se tocaron cousas que se dixo que non se van a tocar, non? Pero vamos a ver, é que eu creo que temos que... as cousas para poder... Eu tiña un maestro que me decía que primeiro é a A e despois é a E. Primeiro hai que atender para depois entender, non me refiro ao seu caso. Se as cousas non se explican e non se sabe o seu orixen, dificilmente as podemos comprender. Claro, pero foi un pouco prematuro, mellor, na campaña electoral, decir que non se van tocar perdona. Dous sectores tan importantes para a poboación sin ter un coñecemento exhaustivo de como estaban as cousas. Pero había un coñecemento que era o que nos decía, nós creímos na lealtade do anterior goberno a este país. E o anterior goberno non foi leal con este país. Hai que dicilo con toda a claridade. Non foi leal cos españoles. Engañou a sociedade española. E entre esa sociedade engañou, evidentemente, o Partido Popular en aquel momento na oposición. Porque nós temos que pensar, hombre, que en un país moderno como é España, pois un goberno dice a verdad. E, por lo tanto, facemos un escenario político con esa verdade que nos dio o goberno. Desgraciadamente, chegamos e vimos que eso non era así. E nos encontramos con máis de 15.000 millóns de euros de deuda na sanidade. E por eso se levan a cabo medidas que van a garantizar que a sanidade siga sendo universal, pública e gratuita. E permítame que lle poña outro exemplo. No ano 96, cando José María Aznar chega ao goberno de España, encontrouse que a Seguridade Social en quiebra. Isto non é unha opinión, é un dato. De feito, tuvo que pedir un préstamo para facer frente ao pago das pensións. E agora, cando Mariano Rajoy chega ao goberno, encontrouse que a sanidade pública en quiebra. Ou ao borde da quiebra. E por eso hubo que adoptar estas medidas que o que veñen a facer é racionalizar o consumo farmacéutico. É o que se vai a facer. Claro, pero empieza a haber outro tipo de decisións en determinados territorios. Por exemplo, hoxe pechan 2 hospitales en Baleares, confirmado xa. Hai unha decisión por parte da Comunidade Autónoma Valenciana de privatizar a xestión da sanidade pública. Realmente estamos falando de que non se vai tocar a sanidade tal e como a tiñamos concebida hasta agora? Precisamente. Porque estes exemplos que estou dando son xa, están decididos xa. En Cataluña fai xa meses que están pechando hospitales. A sanidade pública sí que está sendo tocada logo. No, o que se está garantizando a sanidade pública. Estáse garantizando que a sanidade poida ser pública, universal e gratuita. É dicir, que calquer cidadano español teña acceso e teña manterlle o dereito de ter unha asistencia sanitaria de calidade e que todo o mundo poda tela e que sexa de xeito gratuito. Ese é o que se está posibilitando con este tipo de medidas. Pero habrá que explicarlle, efectivamente, ao conxunto da ciudadanía, mire, por que tomamos estas medidas? E nós nunca ocultamos isto. Nunca negamos esa realidade. Por eso eu coincido moito con unha expresión de Alberto Núñez Feijóo que me parece moi acertada cando ele afirma hai que decir a verdade e xestionar a realidade. Decir a verdade é decir o que nos encontramos. E dentro dese contexto decimos a nosa fórmula de xestión. Pero dentro dese contexto. Bueno, falaron de outras cosas, por exemplo, do IVA tamén, o famoso IVA, que no seu momento, incluso organizaron campañas recollida de firmas contra a subida do IVA, e parece que vai ir tamén o IVA. Tampouco estaba previsto, a situación era tan distinta como para xustificar un incremento deste imposto. Bueno, eu de momento non oí ningún posicionamento do goberno en onde se dixera que se iba a incrementar o IVA. O que sí se dixo, porque está recollido no Plan Nacional de Reforma, enviado á Unión Europea, que para o ano 2013 que
que podía haber unha redefinición en canto á imposición indirecta. E, bueno, vamos a ver se ese proceso de ponderación vai subindo algúns impostos e rebaixando outros, que é o que matizaba, creo que este fin de semana, Cristóbal Montoro. Rubalcaba, esta tarde, dixo que a maioría absoluta do Partido Popular conduce ao autoritarismo. Que lle parece? Pois que é unha expresión de Rubalcaba e moi propia del, pero creo que non é o que pensa nin a gran maioría da sociedade española, a xulgar polo seu posicionamento, e sobre todo, hombre, eu creo que o señor Rubalcaba, e personalizo en el por razóns obvias, porque é o líder do Partido Socialista, pero tamén porque que hasta fai 2 días, hasta antes de ayer, era o vicepresidente do goberno. Era o vicepresidente do goberno que ten a maior parte de culpa de que España este como este. E parece que teñen agora unha fragilidade na súa memoria asombrosa, porque non se acordan de nada. Acórdanse da memoria histórica, pero do que pasou. Isto é como aquelas enfermedades, non? Que un parece que dice, bueno, acórdase do de fai moitos anos, pero do reciente non. Pois debe ter ese problema o señor Rubalcaba, yo soy, porque do inmediato non se acorda. Pero claro, él non era un señor que pasaba por ali, él era nada máis e nada menos que o vicepresidente do goberno. Bueno, estamos rematando xa, pero non quería deixar pasar a oportunidade de preguntarlle ao señor Barreiro por Lugo. Tiñamos o xoves pasado o alcalde, o señor Orozco, un pouco tratando de averiguar que está acontecendo en Lugo. Vostede que de Lugo e coñece moi ben ese entorno, que explicación hai ante a coincidencia de casos tan raros, non? Bueno, eu primeiro teño que decir que Lugo, a súa cidade, a provincia, eu teño a sorte de haber nacido ali, de vivir unha gran parte da miña vida ali, é unha cidade igual que calquera outra. Por lo tanto, que ninguén extraiga unha imaxen distinta da cidade de Lugo. As xentes de Lugo somos xentes honradas, somos xentes traballadoras como as do resto de Galicia e as do resto do país. En segundo lugar, pois hai unhas investigacións judiciales abertas que desgraciadamente están tendo un impacto importante desde o punto de vista social e desde o punto de vista mediático, e iso, pois, pa que vamos a negar? Eso non é positivo desde o punto de vista do nome dunha cidade ou do nome dunha provincia. Pero eu quero deixar claro, e estou totalmente convencido de que isto é así, de que os cianos de Lugo somos tan exemplares como os da Coruña, os de Ourense, os de Pontevedra ou os de calquer outro punto de España. E dito isto, pois eu creo que todos temos que ser respetuosos e colaboradores ca actuación da xusticia. Estamos nun Estado democrático e os 3 poderes deben de actuar con arreglo o que lle corresponde a cada un deles. E o Poder Judicial é un dos pilares básicos para que o Estado democrático funcione. Por lo tanto, colaboración total e absoluta, e que o único que desearíamos era bueno, pues que se resolvan canto antes este tipo de cuestións. Por certo, señor Barreiro, este domingo a Voz de Galicia publicaba unha enquisa electoral, aventurando que sucedería, que acontecería en Galicia se hoxe tiveran lugar elecciones. Parece que o seu partido non acusa demasiado o desgaste propio do goberno, das medidas que se están tomando, pero hai unha pregunta concreta que eu quero trasladarlle. Cree que hai, sabe que aí se debate aquí en Galicia, as datas das eleccións autonómicas. Cree que hai que adiantar ou hai que cumplir a legislatura? Bueno, con respecto ás enquisas, pues eso son enquisas e hombre, eu creo que efectivamente no que supón, e casi falo máis non como político, senón como catedrático de investigación de mercados, pues bueno, dibuxa un panorama en donde se ve claramente a fortaleza do Partido Popular, non? E no caso da nosa provincia, pois mellor aínda, porque somos os que temos o mellor resultado de Galicia. Pero eu creo que hai que entendelo exclusivamente dentro dese marco e hai que seguir traballando, e a forma de traballar en política é estar cerca da xente, é dicirlle a verdade á xente e plantexar cales son as propostas que nós temos. Con respecto á data das eleccións, eu pediría que lle faga esa pregunta a don Alberto Núñez Feijóo. Sempre que teño oportunidade fagolla, pero vostede como... É o que lle pode responder. Eu estou totalmente convencido que o presidente Feijóo vai a convocar as eleccións na data que sexa a mellor para o conxunto dos intereses de todas as galegas e de todos os galegos. Bueno, pois con esa reflexión quedámonos. Moitísimas gracias, José Manuel Barreiro, por acompañarnos esta noite, por darnos esa explicación sobre o que está acontecendo. Moitas gracias a vostedes, moi boas noites. Ponemos a publicidade de 3 minutiños, volvemos para falar de cousas do día, incluída esa reunión que, como decíamos, tiña lugar hoxe en Santiago de Compostela, convocada pola Fundación Adenauer, que puxo o foco da actualidade económica, ao menos, aquí na nosa capital. A volta de publicidade.